Cada intre desta historia resúmese nunha palabra, tan sinxela ou tan complexa como que irades vela. O meu primeiro quixera comezou fai tempo, cando vin o primeiro chanfai na lab. E pensei, quixera ser quen de facer algo así algún día. E velaquí estamos hoxe, co meu segundo quixera. Quixera facer unha curta que reflexase o meu entorno. Os lugares. As xentes. As historias. A ilusión. As ensinanzas da xente que aportou ideas, sabedoría e oportunidades. Quixera resumir nesta curta todo o que supuxo para min este proxecto. Pero sería tempo restado a xentes maravillosas que dan vida a este chanfaina co seu traballo. Quixera que vísedes un amencer dende o pé da miña casa, ver como o día comeza. O traballo, a actividade das xentes que fan especial este entorno rural que nada ten que envexar ao máis turístico dos lugares. Quixera poder controlar o vento, que decide zoupar cando o meu equipo de principiante entusiasta está listo para gravar. Quixera contarvos a historia das lolas da Cascarilla e da morea de mulleres que se ergue cada mañá loitando polo seu, polo rural, polo difícil, polo pouco recoñecido. Quixera ter cartos como a terra sen labrar e non ter que ir traballar, pero nestes tempos, ata por traballar lonxe temos que dar grazas. Quixera que vísedes a morriña na miña cara cada día que teño que marchar, cada quilómetro afastado da lobeira, dos cafés ca veciñanza, da miña casa, da miña xente. Quixera que vísedes o meu sorriso cando volto e vexo todo igual, verde, cun aire que enche os pulmóns e depura a alma no intre. Quixera ensinarvos cada rincón deste sitio, cada leira, cada curva, cada palco de feira ou historia que alguén decidiu aportar a esta riqueza de pobo. Teño tantos quixera como a falta de tempo para leválos adiante. Pero iso sí, o máis importante é que isto non remata aquí. Este é o paso atrás para coller pulo, para aprender, para experimentar, para desfrutar con todos os xareiros do chanfaina lá. O próximo, máis e mellor, que di a xente bella. E deso temos unha pouca, que de todos aprendo, con elas e eles falarei, que sei de algunha que levándome máis de 40 anos ten máis memoria que a min. Doutros vellos contos, ou dos novos que están por chegar, que será por falar. E aquí remata o meu quixera, cun enorme grazas, e un sinxelo quixera non rematar.